O vicepresidente da Deputación de Ourense, Rosendo Fernández, recibiu hoxe no Salón de Plenos do Pazo Provincial a 30 alumnos de colexios de escolas católicas de Ourense que visitaron a institución para celebrar o Día de Rosalía de Castro, nun acto conxunto no que alumnado de carmelitas, franciscanas, maristas, josefinas e salesianos, acompañados polos seus docentes, foron os encargados de lembrar con música e poesía a autora homenaxeada na data do seu nacemento. Rosendo Fernández felicitou aos organizadores desta iniciativa que contribúe a lembrar a figura dunha galega ilustre que nacía un 24 de febreiro do ano 1837 e salientou a importancia de realizar esta actividade que pone en valor e difunde o legado cultural de Rosalía entre os mozos ourensáns.